labor poético de Avilés é un labor en profundidade, unha progresión ao centro da palabra e da súa máis exacta expresión, que é como cavar mineiro cara ao centro da terra. A terra é memoria, memoria comunal e persoal, é permanencia, horta, bosque, horto, terra cultivada pola man da avoa, da nai, nutrida do corpo labrego ou mariñeiro dos delanceiros, memoria mineral que constitúe a carne mesma do escritor. Terra nai, raíz umbilical, seiva nutricia, teño os osos grunidos da calor da túa entraña. Seiva nutricia da voz, arquitectura vegetal pulida na palabra, o bosque, o horto, o vento, os paxaros, a man da boa, a memoria, porque Antón ala na memoria contra o fluir do tempo. É deste sofrimento que aluma a miña tella, é deste sofrimento, é desa luz que vivo, do carcomer perenne de apreixar o olvido e telo tenso, roxo nas brasas da memoria. O tempo, a memoria, é unha das liñas de tensión que une toda a súa obra poética. E falando de memoria, outra postal, unha das que a min máis me emociona de Avilés, a gravadora. Como quizáis xa sabedes, nos anos 70 merca unha gravadora. Estaba en Colombia, ian aló máis de 3 lustros desde que deixara Galicia con 20 anos, e no magnetófono grava os seus poemas da ausencia. Vive en Cali, é o xerente da Librería Cultural Colombiana, e polas tardes, segundo ten contado Luís, pechábase nun cuarto do segundo piso da súa casa, poñía no tocadiscos os vellos discos de Cantigas da Terra, e Antón Avilés de Taramancos recita: eu amo as minerais entrañas do meu eido. Quixera nun momento que o soterrado seixo rubira ata os meus labios e sentírase vivo. Se escoitades as grabacións que afortunadamente están editadas, veredes con que paixón, con que énfase lee os poemas. A mesma que mantivo sempre nesa expresión oral dos textos, era un gran lector dos seus propios poemas. E teño para min que aquel cuarto da casa de Cali había ser como a un obradoiro no que o poeta traballa xa na voz, porque os poemas de Avilés, como xa dicía Eva, construíse nunha medición exacta do ritmo. Anóanse tamén na oralidade, igual que os seus relatos ou aquelas sesións de narracións orais coas que nos agasellaba na tasca. Emociona pensar canta ternura aniña nese xesto de gravar os poemas da ausencia, de rexistrar a voz e non só o texto. E é que os poemas teñen que soar. Eu son desa mesma convicción. Teñen que